Seu eixo tamén, que a señardade me espanta, con canta nacha ninguén. Por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señardade me espanta. Non hai canto tan fermoso, fino como un asubío, que as vegadas saudoso, non hai no arrecho chío. O meu carro é cernadura, sábese carballo freixo, que fermosa súa feitura, que lixeireza do eixo. As cousas vanse aledando por onde meu carro pasa, carreta merva progando, tráeme a colleita pra casa. Non canta nacha ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señardade me espanta. Moitísimas grazas. Graciñas. Bueno, nós somos Groa, para nós é un placer poder tocar en un sitio destas características, disfrutar con todos vós da nosa música. Fixadevos, nós hoxe queremos convidarvos a todas e a todos vós a facer unha viaxe musical por diferentes lugares, culturas, diferentes puntos, latitudes do planeta e a través das estrelas. Este tema que acabamos de interpretar chámase Antares, como esa estrela xigante, vermella, a máis brillante da constelación de Escorpio. E dunha estrela a outra poñemos agora rumbo ao continente americano cunha muiñeira de nome Naos que ten ese sabor a México. Espero que vos guste. Vamos alá. Pois en esta viaxe musical imos achegarnos agora a terras austríacas cun vals que leva por nome Albíreo, como esa estrela dupla da constelación do Cisne, un vals vienés que esperamos que disfrutedes. Non sei se aquí se pode bailar, pero de ver debía. Gracias mille. Moitas gracias. Imos continuar por estas terras. Hoxe vemos un pouco desprovistos, porque trouxemos menos lotes que os que hai que traer por non ofender aos santísimos. Entón, queríamos contar unha historia, fai así como 20 anos, nós andábamos, tocábamos moito polas rúas de Europa, nunha destas atopamos cunha rapaciña pequena que vivía na rúa, emigrante, eso ás 3, 4 da mañán, pois estaba buscando esa vida, vendendo librillos, mecheros, chisqueiros, o que pudera. Pedímoslle que nos cantara unha canción, algo do seu país, algo da súa terra, e nos entonou unha melodía que decía algo como que chamaban Carolaila, que viña sendo un cantar de berce. Fixémonos unha idea do que pode sentir unha rapaza de 10, 11 anos fora do seu país a 2.000, 3.000 quilómetros, buscándose a vida nas rúas e dormindo debaixo dun contenedor. E pensamos tamén nesa xente que a día de hoxe sigue cruzando o Mediterráneo, ou escapando dunha guerra en Palestina, etc, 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 para caer igual nas nosas mans, nas garras de Occidente, e que os devolvamos alá, ou que cheguen mortos ou que os devolvamos medio mortos. Así que fixémoslle esta canción, esta melodía e esta letra que vén dicindo Carolaina. Moitísimas grazas. A verdade é que coa música podemos contar historias, podemos conectarnos todos como estamos facendo, non? Dende o comezo e creando esta atmósfera maravillosa entre todos. Mirade, con Boroa non pode haber unha viaxe musical sen visitar aos nosos irmáns irlandeses. Eles teñen unha expresión para brindar en gaélico que di Isque baja, e así é como se chama este tema. Saúde, Uisce Beatha. Chabela Gaiteira inicia a persecución. Nada que ver coa Inquisición. Este é un xogo doado e fácil. Os gaiteiros de catro cordas ten o costume de ir á contra. Vós podedes facer como queirades, pero é así, non? Nos quedamos no campo da festa, porque este é o campo da festa. Sitio onde disfrutar, onde compartir. Criámonos medio negro, estamos no gospel. Oh. Buenísimas. Xa decía a canción, non te que parece. Bueno, pois, pouquiño a pouco, vamos, despois dese percorrido que fomos facendo por diferentes lugares, vamos voltando á terra. Pero antes de chegar novamente a Galicia, imos facer unha paradiña polo sur. Alí tamén hai moita cultura tradicional, pero a priori é moi diferente á nosa, non? Sin embargo, ás veces, cando se xuntan, poden saír cousiñas como esta. Este tema chámase Sevilla. E agora sí, imos poñendo xa rumbo a Galicia. Mirade, en Galicia non hai festa, romería, foliada, que se precie sen unha boa rumba. Así que con ela imos continuar. Esta rumba chámase Sabeliña. ¡Ay, qué bonito! Imos cerrando o noso cid. Non hai cabo sin fin, decía o hechizo de punta, principio nin cabo nin fin. Non, mellor Boroa tamén teñen cabida aqueles estilos que a priori non están relacionados coa música para gaita. E sempre gústanos mirar este instrumento, ás veces sin filtros culturais, e experimentar un pouco. Este tema é un clásico do jazz, chámase O Loco. Un, dos. Gaiteira, tío, perdón. Xa o tempo a soplar. Fun eu, non. É o que hai. Despois volvemos xuntos no coche e xa o discutimos. Ahora non é momento, temos o público diante. Veña. Veña, vamos alá. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Bueno, moitísimas gracias. Agora sí, chegou o momento de despedirnos. Vamos casi a rematar esta viaxe coa que empezamos, pero antes quero presentarvos aos membros de Boroa. Vou empezar pola miña esquerda. A min gústame dicir que é o baixista que pinta os baixos máis agudos con precisión e elegancia. Alberto Millán. Forte aplauso, por favor. Eu teño a sorte de estar sempre ben respaldada e á miña dereita coa guitarra aportando cor, textura, armonía, dando vida a este proxecto Boroa, o increíble guitarrista Suso Bello. E fixádevos, a última peza que conforma o universo Boroa é a gaita. Instrumento ancestral de ricos e pobres, de nostalxias, pero tamén de moitas alegrías. Instrumento que nun momento determinado da historia foi reclamado nas igrexas, sobre todo no paso á polifonía, cando, bueno, pois eran necesarios esos instrumentos que podían facer múltiples sons simultaneamente. Logo, noutras décadas, bueno, pois foi rechazado, non? Pero sempre se mantivo forte na tradición popular e por eso a día de hoxe en moitos sitios, non só en Galicia, porque por todo o mundo consérvanse as tradicións coa gaita de diferentes tipoloxías, sigue a día de hoxe entre nós, e son moitos os grupos que a levan a outros lugares e nós aportamos ese graniño de arena. Como vos decía, despedímonos como nos presentamos cunha estrela, Antares. Eu quería meter a esta xentiña nun embolado, xa que onte, xe o día 26, non? Así que onte estivemos no Día de Galicia, estivemos no Día da nosa cultura, da nosa terra. E a mí gustaríame recitar a Manuel María, e eles deberían seguir. E se non, bueno, pois que pase o que teña que pasar. E decía: Idioma meu, humilde nidio popular, labrego suburbiano e mariñeiro, que fas avergoñar o burgués ao señorito e tendeiro. Leva sangue do pobo e raigañas escuras, que anuncian un día novo, sen mágoas nin tristuras. Idioma proscrito, asoballado, soterrado, refugado, negado como a pobreza e o delito. Fala do migrante e do maldito, só resoas nos lares das xentes populares. Ti tes que rexurdir puro, poderoso, enteiro, pra erguer o noso futuro de modo absoluto e verdadeiro. Nacida pra berrar en galego, son lingua que cantando fala as verbas da choiva do ceo, do verde dos campos, do saber dos vellos. Canta, amigo, cantigas de amado, cantigas de escarnio no meu dicionario, maldicir, maldigo, si é necesario, se fora preciso. Dúas fundas de caldo. Ruído na rúa, ruído nos bares, a lingua da terra, a lingua dos mares, ao pé da lareira, en outros lugares. Cantares galegos, galegos cantares. Nacida pra berrar en galego, son lingua que cantando fala as verbas da choiva do vento, do verde dos campos, do saber dos vellos, no verde alumiño con moito agarimo, arrolo a pequecha, arrolo cativo, cantan os paxaros facendo o niño, chega a primavera, os nosos meniños, o alecrín do toxo, leña nos piños, sen pelos na lingua, facendo camiño, defender o noso, será meu destino, fala de galego, na rúa e na escola. Un, dos, tres, va. Gracias para todos. Graciñas por todo, de verdade. Esperamos que disfrutárades un pouquiño con nós. Vemos pronto, sede felices.